Esta é a casa reitoral da parroquia Chantadina de Campo Ramiro. Como se aprecia nas imaxes, atópase en estado ruinoso e ninguén no lugar se podería imaginar que sería obxecto dun roubo, pois parece que erraban e para alguén na casa había cousas de valor. Hai aproximadamente 15 días leváronlle as ventás de aluminio da galería e tamén a cociña de ferro instalada no interior da vivenda. Un roubo que se producía nas horas centrais do día. Parece ser que algúns veciños viron unhas persoas con unha furgoneta no lugar, pero nada facía pensar que foran a levar as ventás da casa. Eu oín que sí que a viran, sí, e as dúas que a viran, pero bueno, é cousa de que, mira, eu, por exemplo, casi teño así algo de deslumbres que tamén, non sei, que estaba facendo, e vin, pero é que claro, non te fixas tamén, agora vin a vosa, e non vou estar mirando quen está ali nin quen non, me entendes? Pero sí, que debeu ser sobre as 2 da tarde. De fai 15 días, máis ou menos. Mais ou menos, esta semana pasada non foi, xa se debe fazer 15 ou 20 días, máis ou menos, non, a ver, que se comentou eso, logo despois eu si tiña ali as vacas, e mirei e digo, pois mira, foi certo, e os cristales estaban ali, eso desde logo, ainda poucos días hai que estaban, ainda pasaron por ali, non sei quen foi, e deulles así unhas patadas polas vacas e coches, pero bueno, roubaron. A casa está situada ao carón dun camiño, non ten outra edificación, ao seu lado agás outra vivenda que tamén está sin habitar. É de pedra e, segundo parece, pertence ao obispado, aínda que moitos dos veciños non o teñen nada claro, xa que algúns dos seus antepasados decían que era da parroquia. Según dicían os meus abuelos, en paz descanse, e o meu papá en paz descanse, que hai 6 anos que morreu, pois que eles que pagaran por a casa, non? Eles e todos. E incluso, claro, a casa dicían que era da parroquia, pero por o que se ve é do obispado. Entonces, ahora mismamente saliu no periódico que era do obispado. E claro, será. De feito, os veciños tentaron establecer na casa a sede da asociación, pero o obispado non o consentiu. O último cura que viviu nela chamábase José, que en o xubilarse, aló polos anos 90, marchou dela e pouco a pouco a casa foi quedando en desuso. Aínda que conta con agua e luz, actualmente o estado no que se atopa é ruinoso, unha situación que apena os veciños da parroquia. Pena moi grande, pero que se lle vai facer? A ver, algún día chegarán a vender o obispado e alguén chegará a comprar, digo eu, non sei como será eso, porque eu desto non entendo, eu non sei, pero bueno, é unha pena, a casa toda de pedra, está ali moi soleada, é moi ben, pero xa ves, se o obispado non a quere vender, é cousa de